seleccionámolo personalmente na primeira subasta, de máxima calidade e o mellor prezo. Almacenámolo e conservámolo en lonxa propia. Os nosos propios camións encárganse de achegalo aos distintos puntos de venta no mesmo día. E unha vez chega ás nosas peixerías, tratámolo co máximo cuidado e profesionalidade. Se desexas mercar o mellor peixe ao mellor prezo, achégate aos nosos establecementos. Estamos en Pescadería Mazorra, na Avenida Xoán 2339, e nas peixerías de Icos. Transportes e Pescados Pablo. Do mar ao fogar. O Ministerio de Fomento retomou no día de hoxe as obras do tramo da autovía 56 entre a Barrela e San Martiño nas provincias de Lugo e Ourense. O orzamento de execución das obras é de 32,2 millóns de euros. Esta estrada é unha bella demanda da poboación da zona e, ademais de ser esencial para o tráfico e o desenvolvemento económico local, pretende reducir significativamente os tempos de percorrido entre as dúas capitais de provincia, así como das localidades principais neste eixo. O tramo entre a Barrela e a zona ourensá de San Martiño ten unha lonxitude de 8,8 km. Segundo relataron dende o Ministerio de Fomento, o tronco da vía ten unha sección tipo formada por dúas calzadas de dous carrís cada unha de 3,5 metros con beiravías exteriores e interiores. Está prevista a construción dun enlace nas lamas, que permitirá conectar a A56 coa Ourense 901, cara a Cea e o Carballiño, e coa Lugo 901, cara a Barrela. O tramo inclúe a construción dun viaduto sobre o río Búbal de 303 metros. Os viais interceptados pola 56 neste tramo serán repostos mediante 9 pasos superiores e a reposición de estrada Lugo 901 mediante un paso inferior. Tamén se construirán camiños paralelos e reporánse os transversais a este trazado. Este orzamento inclúe a reposición dos servizos afectados, a sinalización horizontal e vertical, o balizamento e defensas da valla de pechado e as conexións provisionais coa Nacional 540.